Son 9:15 da noite unha chamada ao 112 informando dun accidente na autovía na altura de Rianxo. Desplazouse unha actuación de bombeiros de Boiro de Ribeira a todo lugar e ao chegar ali, cando chegamos, había efectivamente un accidente e había unha persoa que estaba tirada na estrada e que cando chegaron xa os servicios médicos decretaron ou certificaron o seu falecemento. O noso traballo consisteu en colaborar ca Garda Civil de Tráfico, Policía Local e mantemento de carreteras na sinalización da autovía e facer a limpeza dos restos. A Garda Civil de Tráfico abriu unha investigación para tratar de aclarar todo o acontecido. Segundo fontes consultadas por esta redacción, a muller falecida viaxaba como acompañante dun vehículo que se veu obrigado a parar debido a unha avaría. Fora do coche foi arrollada por outro turismo que circulaba nese momento pola vía. Ademais de urxencias sanitarias do 061 e efectivos dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira, tamén participaron no operativo Garda Civil e Policía Local de Rianxo e membros de Protección Civil, así como tamén persoal de mantemento da propia autovía.